E logo ao porco que pensas matalo de aburrimento. Xa mandei a Santi a mercar unha pistola eléctrica desas. Ti se queres podes marchar, Tres son multitude. E contigo como hai razón. Aquí non me move ningún terremoto. Non pensarás que vou escapar con el. Dixo Lidia que non che quitase ollo. Dixo Lidia, dixo Lidia, dixo Lidia. Santi, onde estás? Non hai? Non hai pistola en ninguna ferraxería? Non. Vente pa aquí. Nada, esquéceo. Xa miraremos outra forma. Vale. E sen pistola como pensas matalo porco, figura? Home, eu non é que entenda moito de matanzas, pero non haberá outro xeito mellor de mandar un porco para outro mundo. 12 voltios así de sorpresa, ¡zas! Un trallazo como a un nabo, igual que Cholo de Buña. Acordaste de Cholo? Quedou pegado ao poste da luz. Cando chegou a ambulancia parecía un criollo. Pero unha cousa é o poste da luz e outra a batería dun coche. Unha pinza en cada orella, como nun electroshock. Notase ben que o rapaz é estudado, A ver, honoris causa. Trae pa cá. Home, a min con todo parece unha animalada. E logo, vas ser máis listo que os da Unión Europea, ti? máis listo, non. Pois claro que non, que eses son todos alemáns. Franceses e alemáns, e disto saben un cacho. Un alemán, un francés e un galego, que pos tipo, como no chiste. Veña, ti vai po coche. A acelerar. ¡Zas! Un trallazo e o porco, mira, nin chía. Nin sangue bota. Limpo, ecolóxico, unha maravilla, como en Europa. Veña, agarra. Eu? Home, claro, porque o teu. Ves? A ver, vete, Rasputín. Vete. Estamos listos? Listos. Pois veña. O nome do pai, do fillo... Preparados. Listos. Dalle. Santi, corre, fai algo. Vou. ¡Sí! ¡Sí, no!